Tras unha primeira toma de contacto co novo patrón maior de Portosín, despois de tomar posesión do cargo, a conselleira do Mar tivo ocasión de coñecer in situ algunhas das demandas do novo equipo. Rosa Quintana mantivo un encontro cos representantes da directiva do Pósito, presidida por Isaac Gaciño, quen lle trasladou algúns dos principais proxectos nos que están a traballar. A primeira reunión tivemos un punto de contacto na consellería, que foi moi positivo pola miña parte. Agora, pois, unha reunión para mirar os puntos, señalar os puntos que acordamos, que non haber ningún problema. Entre as principais necesidades do sector destaca a construción dunha nave para redeiras ou as melloras na lonxa. Analizar máis polo miúdo cuáles son esas deficiencias que ten o porto, ver posibles datas para ir correxíndoas, ver que proxecto lle buscamos para a nave de redeiras, que é unha das preocupacións máis importantes que teñen, e tamén todo o que ten que ver ca lonxa, non? Que foi unha lonxa que quedou inaugurada no ano 2008, pero a verdade é que levamos invertidos moitos cartos e non acaba de quedar ben arranxada. Entón, estudiar ca presidenta de Portos e ca directora de desenvolvemento os diferentes proxectos. Posteriormente desprazáronse ata Porto do Son para visitar as instalacións portuarias e coñecer algunhas das necesidades da confraría. Tamén tiveron ocasión de supervisar o avance das obras da fachada marítima que se están a acometer na localidade. Tamén pasar e enseñarlle como van as obras da fachada marítima de Porto do Son e, porque tamén a conselleira, creo que xa botaron ali unha muestra de como vai ser o firme do vial, tamén donde a edificación onde vai estar instalado o náutico e máis o Club de Xubilaos, e, enseñarlle un poquinho como van as obras, non?